Os fabulosos Cleaners actuaron este sábado en Chantada. As pompas de xabón foron a chave dun espectáculo familiar que deleitou a un ateigado auditorio o sábado pola tarde. Un espectáculo visual de Malasombra Producións interpretado por José García e Xoque Carvajal, que estivo patrocinado pola Xunta, Agadic, Gadis e o Concello de Chantada. Vexan.